Este ano, os usuarios e usuarias do Centro de Día Vontade pedimos aos nenos e as nenas do Baixo Miño que nos preguntasen as súas dúbidas. Este 3 de decembro, os coles preguntan. Hola, son Rodolfo, alumno de Domingo Pérez. Soy Isabel. Son Filomena. Eu son José Alberto Rodríguez. Llamo Florentino, tengo 61 años. Hola, soy Keith. Hola, chamo Gustavo. Me llamo José Antonio. Yo soy María José Martínez Fandiño. Como vos va, nenos? Eu son Raquel e entre todos intentaremos contestar a todas as vosas preguntas. A discapacidade funcional, de que se trata? Como se recupera? ¿Qué es la discapacidad? Se puede curar? A discapacidade é unha forma diferente de facer as cousas. É de moito diferente. Hai personas diferentes. A que sexamos todos xente diversa. Unhas son altas, outras son baixas. Nos condiciona un poquiño ou moito a nosa forma de vivir. A discapacidade non se pode curar. Pódese mellorar, curar. Como se recupera? Trabajando mucho. No, porque es algo intrínseco que llevamos todas las personas dentro y lo que tenemos que hacer es trabajar esa diferencia que hay entre todos los demás y tratar de vivir una vida normal. ¿Cómo te sientes a tener esa discapacidad? ¿Cómo sentís al tener una discapacidad? Quería saber se estás ben. Un pouco mejor. Hola, ¿qué tal? Yo bien. No. Sí. ¿Se nace con ella? Se puede hacer o no, depende. Depende da persoa. Neste caso ya, la sigue así. A veces sí, otras no. Estoy así por un accidente, me atropelló un coche. ¿Debemos evitar los términos discapacitados o inválidos? ¿Qué diferencia hay entre decir discapacitado o con discapacidad? Vale, no, de competencia tampoco, de competencia. Eses son bastante feos ahora. Algunas personas las pueden considerar despectivas porque se sienten diferentes a todos ellos. Si existen outros términos. De competencia, de como se puedas. Máis tutino, máis moito valor de competencia. Competencia moito de cosas, dentro de como tú puedas, o que quieras. Cando se descubrió a discapacidade? Ya sentía, ya hace muchos siglos. Xa en Atapuerta, años xa. La calle de Carlos de cambió, a mí que no. Desde los antiguos egipcios, hace unos 5000 años. A discapacidade vai paralela ca historia. Gustaríame saber se con discapacidade motora total podes comer só ou te axuda. Como fan para comer os que non teñen brazos? Podedes comer sós? Normalmente como sola, pero teño algunos instrumentos que me acompañan. Por ejemplo, un reborde. Pues yo no muevo el brazo izquierdo, pero como con el brazo derecho. Lo hago sola porque trabajé mucho para hacerlo. Poco, poco tiempo, ¿no? ¿Cómo hacen las personas que no tienen manos para beber? Con una pajita. Con pajita. Os gústavos cociñar? Como unha persona en silla de ruedas puede cocinar? Sí, gústame. Sí, me gusta mucho cocinar también. No. Pero cociñar, pero nunca iban, eh? Nunca me puxen e teño medo a facelo. Sí, de todo. Unha peseta, un bombito, patatas, un mentir, todo eso. Tú que sea máis ou menos fácil. Ten que ter as cousas adaptadas ao seu nivel. Tengo la cocina máis ou menos adaptada e lo hago yo. Se non mira, ten que saber onde está todo para ubicarse a coller as cousas. Como as persoas cegas recoñecen aos seus pais? Pois recoñecen os pais pola voz, polo olor. Como pode ducharse un niño que está en silla de ruedas? Pero o neno é unha camita que está así. Con ayuda ou con un baño adaptado. Eu no meu caso fago unha transferencia a un taburete que teño na casa. Gustaríame saber como fai unha persoa que non ten sensibilidade para notar se a auga está quente ou está fría. Tiene sensibilidad en una parte, igual tiene sensibilidad en otra, entonces metes donde tiene sensibilidad para probar la temperatura del agua. Yo puse, por ejemplo, la mano izquierda no tiene sensibilidad, tengo que meter la derecha para ver la temperatura del agua. Un termómetro. Si estás en una cama sin poder mover nada y te pica algo, ¿cómo te rascas? Coa perna, levantándoa, pero non me chega a nariz, eh. ¿Qué tipo de camisetas se ponen los que no tienen brazos? A que queira. Como pode comer, vestirse, cepillar os dentes unha persoa que non poda mover os brazos pola súa discapacidade? Aí ten que le tele complicado, de chico ou chica. Aí yo sí, no, pero hai compis que necesitan ayuda. Como suben as escaleiras as persoas que van en cadeira de rodas? Eso tengo eu un problema. Ca silla non poden subir. Con ayuda de aparatos. Teñen que... Se queren subir polas escaleras, terá que axudarlle outra persona. Ou de ascensores. Podedes quedar sós na casa? Sí. No. Sí, podo quedar solo na casa, sin problema ningún. Mientras tenga todo lo que tenga que tener, sí. Quero saber como unha persoa invidente sabe que roupa se pon para poder combinar as diferentes cores. Con un aparatiño que hai xa pa que che dé o color que... Ou se non, polo tacto da roupa. Una persona en silla de ruedas, ¿cómo puede viajar? ¿En tren, en avión, en autobús? A verdade é que iso se adiantou bastante. Ten que usar transporte adaptado. En avión podes meter a silla na bodega. Non ten, igual, ten que ter, por exemplo, unha pide para que non pode subir como enseñar. Problema es que en el rural seguimos teniendo muchos problemas para acceder al transporte público, y todavía más al adaptado. Muy difícil que pasen todos estos de adaptados, porque de momento no pasa. No futuro pasará. Como organizades as viaxes para que coñezan outros lugares? Gustaríame saber cando van de excursión un grupo de persoas con diferentes discapacidades. Que soen facer? Hace lo mismo que las personas sin discapacidad, porque son iguales. Casi todo o que podes facer vos. Vamos a tomar café, Jugar a fútbol. Después vamos a pasear. Son excursiones muy agradables, animadas. ¿Cómo estudian los que no tienen brazos? Os brazos non son necesarios para estudiar. Algunos creen, piensan en escribir con la boca y son capaces y otros no. ¿Cómo hacen matemáticas los ciegos? Os cegos como escriben? ¿Cómo los niños ciegos pueden hacer los deberes? Para escribir hai unha máquina con seis teclas e poden facerchas todas as letras que ti queiras. E para facer matemáticas hai unha caixa con unhas peciñas, unhas fichiñas, que por un lado teñen un número e por outro teñen un puntiño que é o número en braille. ¿Os disfrazáis en las fiestas? Non, non me gusta disfrazarme. Gústame moito disfrazarme. Sí, me encanta, ¿eh? Si tengo ropa para disfrazarme, sí me disfrazo, pero non me gusta que me pinten la cara, a mí no. Podeis hacer deportes? Se fan deportes e cales? Practicades ou vos gusta algún deporte? Ahora mismo non practico ningún deporte. Xogar ao fútbol gústame moito. Soy buenísimo jugando a la bocha. Inda que fai 2 semanas tuve o meu bautizo de surf, que foi unha cousa. Que nunca pensei que faría. Bueno, aquí en el centro es más que todo la bici. Deporte, o que se di deporte non fago ningún. Jolines, hago deporte más. Si lo puedo hacer yo, con lindo gusto hago deporte. También ejercicios en el suelo de abdominales y mancuernas y todo eso. E gustaríame saber se algunha vez gañástedes ou algunha carreira en cadeira de rodas. No. Yo sí. Fun unha vez a unha carreira en cadeira de rodas, pero agora non me acordo se gané, se non. No. Unha medalla creo que gané. Se vas en cadeira de rodas, como farías para nadar? Con los brazos. Yo moviendo el cuerpo muy rápido y un par de churros para no hundirme. Que fas para divertirte? Cales son as vosas actividades favoritas? Cales son as túas aficións? Xogar ca miña neta. Lo que más me gusta es ir de paseo y tomarme un chocolate con churros. Ler libros en braille, coser, pasear por aí. Me pongo a dibujar o a escribir. Me encanta hacer sopas de letras. Y me encanta leer. Jugar a play, jugar a fútbol. Se hai festa, vou a festa, se non, pois, escoito música na casa. Gústavos a música? Tocáis algún instrumento musical? Me gusta mucho. Sí. Sí. Sí, encántame a bachata. Hombre, algún día te cae la batería. No, intentei aprender a tocar a guitarra eléctrica. O pasades ben nas asociación? Sí, moi. Que cousas facedes no centro Bondade? Que actividades facedes na asociación? Hacemos muchas cosas. Coser, ¿eh? Paseamos por el centro, pues contamos monedas. Moitísimo. Sobre todo intelectual y gimnástico. Yo voy a fisio, a logopedia, a terapia ocupacional, coso, aprendo a usar el ordenador. Gústache cando a xente quere axudarte insistente ou non che gusta? Como sentís cuando os ayudan demasiado? Vete a agobiarme. Me siento muy frustrada. Chégame a agobiar, a verdad. Parece que me siento como moi protegida. Hai gente que cuando ve a una persona con diversidad funcional dice: "Qué pena". ¿Qué opináis vosotros al respecto? Pena por qué? Se somos todos iguales. Pues esa gente que le pena, yo diría personalmente, qué pena tú. ¿Os han hecho bullying muchas veces? Si alguna vez os hicieron bullying. Por mi parte, no. A ver, a mí personalmente no. No, yo sufrí. No, por mi discapacidad vivo despois do colegio. Cales crees que son peores, as barreiras físicas ou mentais? As mentais. Las mentales, porque una persona con discapacidad se le puede hacerle burla de su situación. As mentais, desde logo, no meu caso son as mentais. A ver, traes. Mentais. Mentais. Non. Crees que a inclusión existe realmente? A día de hoy, creéis que vamos en buen camino hacia la inclusión? Sí, yo creo que debe existir la inclusión porque somos todos iguales, aunque tengamos silla o no, o que tengamos muletas o no, y somos personas normales como todos. Se se quer, sí. Sí. Eu creo que non. Creo que sí, pero está moi atrasado. Yo espero que sí. Podemos ir mellor, pero sí. Hombre, acá en la pata mucho, pero sí que sí, que cada día vamos en un punto mejor. Yo creo que sí, pero va muy lentamente, poco a poco. Si pudierais pedir un deseo, cuál pediríais? Cal é o voso soño? A ver, mi sueño. Mover o brazo izquierdo. Yo me encantaría vivir en una casa con mis amigos. El sueño podría ser subir, ¿verdad?, la montaña más alta del mundo, que es el Everest. Poder andar. Y poder llegar en electricidad, poder correr. Ser rico, tener un Ferrari. Ser presidente de Vontade. Como os podemos ayudar? Poder hacernos caso. Sabendo que estamos aí e incluirnos. Que nos vean como personas igual. Tratándonos como las demás personas. Si no, no hacemos nada.